Son Clara e teño 30 anos. Son Xurxo, teño 26. Son Carmela e teño 68. Si, encántanos, dalle vida ao pueblo. Este pueblo estaba moi morto e así vemos moita xente, moita cultura. Bueno, de momento non hai moita xente, pero porque ainda o camiño é novo, pero si, vemos, encanta, a mí estou moi encantada. A mí tamén me parece ben. Eu penso igual que ela, pero ademais pois, é unha maneira de como se dixéramos, de que veñan a ver a nosa terra, porque tamén é bonita, e que non hai outra como ela, desde logo. Eu penso que é algo de todo, pero tamén hai moita cultura, mas moita afición. Eu penso que é de ambos, de tanto o tema religioso como o tema tamén turístico, posiblemente un plan de aventuras, sin máis. Si, eu penso que tamén o camiño a xente que o fai está moi... síntese ben, contenta e iso boca a boca vai me traspasando e a verdade é que é unha experiencia moi reconfortante. Eu, por a miña parte, penso que sí, porque ademais é maneira de que a xente nos visite e que podamos tamén conocer xente de outros países. Eu creo que está ben así. Por suposto, a diversidade de culturas, que xente de todos os lados, de sitios moi dispares e de culturas moi diferentes, pues, que veñan aquí enriquece tanto o pueblo como o que ven, tamén aprende e ve como se vive. A mí pareceme que sí, obviamente, porque é unha zona moi bonita, con moita... bueno, hai de todo, tanto montaña, como playa, como... Bueno, en algunha ocasión algún parou para pedir agua ou para pedir así a recompensa para poder facer o camiño. Incluso algún tivemos que dar uns pasitins porque viñan pingando. En fin, algo de todo. Eu aquí pouca. A verdad, non coñezo así moito, pero bueno, sí que A mí tamén. estaríamos dispostos a axudar. A verdad, eu non estou moi informada nisso, falen eles porque teñen máis experiencia que vin. Pois non sei, a verdad, que é máis traballo, pero... Traballo sobre todo e, por suposto, tamén, pois eso, para tamén poder colexios, que os rapaces podan criar e non teñas que andar indo a buscar cousas que aquí non teñas. Encantados de que se trazaran novos camiños, son novas rutas, novas oportunidades e tamén así promocionarse un pouco para que tamén o turismo poida vir aquí, que non se ven pois por cultura, porque sempre parece que chove, pero non é tan así.